A tarde. Sintonía de contraportada con Brais Doval. Moi boas, Brais. Hola, moi boas tardes. Que temos de novo nestes días que non viñeches por aquí? Pois a primeira noticia é un pouco, bueno, non é noticia en sí, pero a semana pasada dixemos que nos quedaban menos de 3 meses de vida, porque recordo que o mundo se está acabando. Que íamos morrer todos. Íamos morrer todos, efectivamente, esa é verdade, algún día morreremos todos. E empezan xa a haber sinais que adiantan o apocalipsis, cousas fora de toda lógica, que nos demostran que o fin está cerca, como que Fernando Alonso terminou quinto pasado fin de semana no Gran Eso é moi raro, amigos e amigas, estou moi preocupado, pero bueno, depois non digades que non avisei, non abandonou, non quedou último, non quedou a 5 minutos do primeiro. Non lle botou a culpa ao coche. Non lle botou a culpa ao coche, bueno, unhas cousas rarísimas están pasando no mundo, E despois temos xa unha noticia máis, bueno, non sei se máis seria, pero bueno, distinta, que é que unha muller finxe o seu secuestro para ocultarlle o seu home que se fora de festa. Isto é a historia dunha rapaza. Este é un clásico. Sí, isto é así. É a historia dunha rapaza de 23 anos que foi detida na localidade de Carpe, en Alicante, por denunciar falsamente. Entón será de Calpe. Carpe é un pazo de Carballo. Pois igual foi en Carballo, estamos. Igual foi en A ver se foi en Carballo, estamos aquí falando sin saber. saber. Carballo, nos dicindo Alicante. Hombre, non sei, non te poñía Carpe, eu non tuve nin en Carpe, nin en Calpe, nin en... Non sei se existe Carpe, pero Calpe sí, non? Calpe sí, pero Carpe é o mellor tamén. Igual tamén. Ahora non me dou conta, pero bueno. Igual é un pueblo de 5 personas. Bueno, foi por ali. Ela fuxe unha disculpa. Foi polos mundos adiante de Alicante. E bueno, denunciou falsamente que fora secuestrada por 3 homes. O motivo desta denuncia era que quería ocultarlle ao seu esposo que se fora de festa con un grupo de amigos durante 3 días seguidos. Que estar 3 días seguidos de festa ten o seu mérito, o sea, vamos a ver. A ruta do bacalao. A ruta do bacalao. Efectivamente. E bueno, pois o marido da rapaza vese que denunciou ante a Guardia Civil ao día seguinte, pois a desaparición. Entón a Guardia Civil empezou a buscala e rápido encontraron porque ao día seguinte, a media mañá, apareceu ela para denunciar o seu secuestro. Entón, claro, empezaron a... Bueno, ela dixo que a secuestraron, que a meteran nun coche, e bueno, que a drogaran, e que ainda seguía un pouco cos efectos secundarios porque estaba mareada e con dor de cabeza. Eso seguramente, a última parte seguramente fose certa, porque, bueno... 3 días de festa son moitos días. Son complicados, o sea, drogada iba, pero bueno, non creo que a drogase ninguén, non? Entón a Garda Civil pois comezou a investigar en profundidade e viron que a historia pois non se sostiña, que había cabos soltos, e ao final pois a muller acabou confesando que o inventara todo. E igual non foi tan boa idea porque se enfrenta a unha pena de cárcere de entre 6 meses e 2 anos por simulación de secuestro. Entonces, bueno, se os ointes se nos están escoitando, pois igual non é tan boa idea. Claro, hai que ir buscando outras disculpas. Eu póñome seria con isto porque é verdade, aquí vémolo moitas veces en sucesos que desgraciadamente van nesta mesma liña, non é ningunha broma logo que te enfrentas por simular. Brais, eu recomendaríache que empezaras a escribir un libro sobre disculpas para legais. Legais ou alegais, é dicir, que non che metan na cárcere por... Mira, podes facer un vídeo para YouTube. Pois mira, de paso xa recomendo aos ointes que se suscriban ao meu canal de YouTube, xa que sei o tema. Pero bueno, pois sí, empezaremos co libro que a semana que ven. E despois ahora vamos con noticia que é que os pais dun bebé reparten lambetadas nun voo para que os pasaxeiros non se queixen dos seus choros. Pois mira que idea. A verdade que é moi boa idea. Pois sí, porque polo menos levas algo de bo, digo, aparte de o bebé. Pero normalmente aguantamos e non levamos nada. Pobres bebés tamén, pobres. Bueno, sí, pobres bebés. Pobres bebés e pobres pais e nais que se ve que o pasan mal as veces cando os bebés van aí. Nós temos gafe, miña señora máis. Eu tamén son desas, sempre me toca ao lado de atrás. Cala, por favor, cala. Pero a ver, que digo que molestan, pero normalmente pasan no peor. Os propios pais que ti xa estamos pensando se viaxar en voz diferentes para ver quen é o gafe. A ver quen é o gafe, non sabes que... Sí. Últimamente. A ver, Brais, perdona. Nada, home, encantado de escoitar estas cousas. Nada, pois, como vos digo, pois, como ben decimos, moitas veces viaxar con nenos nun avión pois pode ser bastante complicado, non? Entón, pois os pais dunha nena chamada Lorenza, un bebé dun ano, pois quixeronse adiantar xa a un posible situación incómoda, e o que fixeron foi durante un voo de Cidade de México a Cancún, pois repartir unha bolsa de lambetadas e tapóns para os oídos a todos os pasaxeiros do voo, xunto cunha nota na que pedían disculpas xa por adiantado por se bebese. É mellor... Debía ser da garra a nena, Como dis que se chamaba? Lorenza. E sabemos por que chora. Menudo elemento ten que ser Lorenza. Pobriña. No, sí, cando fan eso xa bo non é, o sea, por algo é.
Bueno, Pero mañá máis, Brais, mañá máis, hoxe non che dá tempo nin a titular. Mellor Pero así. mañá temos novas noticias. Ata loguiño, Ata grazas. loguiño.